Señor ministro, vostede sabe da importancia da planta de Alcoa en San Cibrao para o noso país, para Galiza, para o conxunto do Estado español, porque na realidade estamos falando de dúas plantas, unha de alúmina e outra de aluminio primario, única do Estado español, nun sector estratégico, e é unha factoría que leva anos en crise, con constantes vaivéns por parte de Alcoa sobre a decisión de si vender ou continuar, que está xerando unha enorme incerteza entre os traballadores e traballadoras e a sociedade galega. Por iso, nós queremos preguntar que está a facer o Ministerio para garantir a continuidade da factoría de Alcoa na Mariña e o mantemento da totalidade dos postos de traballo. Os traballadores e traballadoras agradecerían unha maior concreción, porque a realidade é que, como unha medida de saída da crise, Alcoa asinou cos traballadores e traballadoras un acordo no ano 2021, modificado despois no ano 2023, e tamén é certo que ese acordo está sendo incumprido de maneira flagrante por parte da empresa. Como exemplo, a 1 de outubro de 2025 teñan que estar reactivadas a totalidade das cubas, o 100% das cubas de electrólise. E, no entanto, a día de hoxe só están 230 de 512, quer decir, menos de 45%. Alcoa comprometeuse tamén a realizar investimentos na planta, xa a aprobar, por exemplo, un proxecto de construción dun novo forno de ánodos e outras melloras de carácter ambiental en abril do ano 2023, que posteriormente decidiu adiar, e o que é certo é que a día de hoxe aínda non se coñece se isto se vai a realizar ou non. A incerteza é maior cando a propia empresa continúa a realizar declaracións no sentido da posibilidade de vender novamente a planta de aluminio e mesmo de fechar a planta de alúmina. O BNG leva todos estes anos de crise reclamando a única saída posible, que é a intervención pública de Alcoa, aínda que sexa temporal, para buscar un operador industrial cun proxecto solvente e de futuro. Por tanto, reclamamos máis unha vez ao Ministerio que abra esta posibilidade, que vaya unha intervención pública de Alcoa, porque creo que os traballadores e a sociedade galega merecen esa tranquilidade e o conxunto do país necesita que... Señor Néstor, sería terminar.